teño que dicirte unha cousa. É que a nosa relación non está funcionando. Non é boa para min. Sí, estou rompendo contigo, pero non son eu, es ti. Fíxenche importante para min. E ti sempre estabas ali para min. Pero non me había dado conta do daño que causabas. Creaches un ambiente tóxico, non solo para min, senón tamén para os demais. Simplemente, xa non somos compatibles. Ademais, hai outra cousa. Coñecín a alguén máis. Os demais me respetan. Sento que podo respirar de novo. Así e como merezo ser tratada. Esta sí é unha relación xa. E ti, estás listo para romper co plástico?